Eres daqui de Silleda, verdad? Ou de cerca. Colle este instrumento. Que che parece? Que pesa moito ou que pesa pouco? Moi pouquinho. Este instrumento que teño aquí, os esclavos africanos, cando marcharon para América, algúns deles levaron estes xuncos que crecen no río Níger, en África. Esta flauta somente ten 3 buratos. Chámase fula, porque os que o tocaban eran o pueblo fulani. O pueblo fulani é o pobo migrante máis grande do mundo. 30 millóns de nómadas, non teñen casa. Andan por toda África tocando este instrumento. Vamos a percorrer esta parte da África negra con este instrumento tan sinxelo, pero unha das cousas que máis me chama a atención, Brais, da xente que vive en África, é que, inda que viven a veces na pobreza, teñen sempre un sorriso na boca e fan as cousas colectivamente. Dixéronme que hoxe van a vir aquí unhos rapaces a lembrar esas cantigas africanas en colectivo, e creo que vades incluso ter axuda. Vamos a escoltar a este coro da Escola de Música de Silleda.